Convocamos esta rolda de prensa para explicar políticamente o que para nós é unha grave irregularidade nun proceso de contratación, concretamente do Servicio de Transporte Sanitario Urxente Aéreo para a Fundación Pública Urxencias Sanitarias de Galicia, o 061. Para que se nos entenda ben, o contrato do servicio dos helicópteros do 061 que realizan as funcións de buscar as persoas doentes para trasladalas aos centros hospitalarios por vía aérea. O contrato vence o 1 de xullo de 2018 e durante estes últimos meses estuvo en marcha, se puxo en marcha o proceso de licitación do novo contrato. Un novo contrato que ten un montante aproximado de 10 millóns de euros. O que queríamos denunciar neste proceso de contratación en curso é as condicións nas que se vai producir este novo contrato, que entendemos producirá unha sensible pérdida de seguridade tanto da tripulación como dos doentes que vayan a bordo das aeronaves, como, en segundo lugar, da calidade do servicio médico e asistencial prestado. Temos que valorar tamén que estamos nun momento no que non só por unha banda están a declarar os diferentes responsables das empresas relacionados con esa investigación, con esa presunta prevaricación no caso do concurso das ambulancias do 061, sino que tamén estamos a falar dun momento no que o concurso actual do propio transporte terrestre está en entredito con esas condicións laborais que motivaron a folga de traballadores e traballadoras do 061 que se deu neste mes de xuño e que terá unhas seguintes xornadas de folga o día 4 e 5 de xullo. Dende Marea, dende logo, trasladar a denuncia da continua precarización das condicións de traballo e, polo tanto, dos servizos que se proporcionan en materia de atención ao transporte sanitario. E hai que lembrar que no ano 2014 a Xunta de Galicia optou por recortar as horas de voo, poñendo, dende logo, o noso entender en perigo ou, alo menos, restando a posibilidade de dar un servicio máis amplo en unhas horas nas que, efectivamente, os helicópteros previamente voaban sin ninguna dificultade, ampliándoas en función do orto e o caso, en función dos meses das horas de luz nos distintos meses, neste caso máis amplios nos meses de verán, e que ten que ser recuperado neste ano 2018. Por lo tanto, dá a razón a aqueles e aquelas que denunciaban que este era un recorte claro do servicio. Paralelamente, estamos nun momento no que acabamos fai uns días de denunciar tamén dende En Marea esa intervención do Tribunal de Contratos sobre os contratos de terapia respiratoria neses concursos a baixa dun recorte do 20% e, polo tanto, a relación que se efectúa con este novo contrato é o recorte continuo con concursos a baixa sobre os que, ademais, planea a sospeita da adxudicación a empresas amigas.